É certo que se fixo un convite e se fixo un envite para apostar nun momento determinado pola vía institucional, para chegar as institucións, para que dende estas institucións, cando menos os representantes das mesmas non agrediran a esa maioría social que estaba a ser sistemáticamente agredida. E é certo que se tiveron grandes resultados, pero que quedou tamén unha certa resaca de melancolía. A melancolía ou un certo pesimismo non significa renunciar a nada. É máis, deberá ser un exercicio dialéctico de lucidez para seguir dando pasos. Debería ser o principio de que canto máis nos golpean, máis razón temos para loitar e para gañar o futuro. E que verdadeiramente se nos golpean é porque nos temen e porque creen que somos a única esperanza de cambio real en moitas vilas, en moitos concellos pequenos, en moitas cidades, porque somos os únicos que verdadeiramente estamos en disposición de disputarlles hexemonía ao Partido Popular. Somos os verdadeiros enemigos do Partido Popular aquí en Galiza. Non é Ciudadanos, nin ninguna marca blanca coa cal están a competir a nivel de Estado a ver quen máis é de dereitas ou quen pode adoptar as posicións máis duras en un momento de saída precarizada dunha crise sistémica que nos golpeou a moitos niveis. Golpeáronos nas condicións laborais, precarizando a xente, expulsando e obrigando ao exilio económico a milleiros de mozos e mozas, golpeáronos nos dereitos fundamentais, nas liberdades, coa aprobación da lei Mordaza, ca estigmatización de calquer tipo de disidencia, coas penas de cárcere a xente que verdadeiramente estaba nunha vía democrática loitando pola reivindicación dos dereitos nacionais. Hai presos políticos, sí que hai presos políticos, evidentemente, no Estado, e golpeanos tamén nas liberdades fundamentais, no dereito de expresión, en esa cuestión que decía Gerardo Pisarello, de que pasaron de reivindicar con unha maioría silenciosa a intentar de alguna maneira calar a unha maioría silenciada. E en estas coordenadas estamos. Evidentemente, a unidade popular non pode ser un ornamento. A unidade popular ten que baixar a rúa e ten que mollar os pés e as mans e ten que falar directamente, ten que construirse dende abaixo cara arriba, e iso hai no que facer tamén na acción. Fomos laboratorio de ideas, eu creo que se fixo unha aposta fundamental pola construcción deste espazo, e dentro do espazo a Nova sempre hubo a máxima xenerosidade. A Nova creou para acumular forzas, para disputar hexemonías, para aportar dentro unha formación republicana, soberanista, e do espazo da esquerda rupturista o seu capital a un espazo maior que disputara esas hexemonías, que transformara institucións, que cambiara a dinámica que nos viña imposta, e o fixo pagando un alto prezo, pero o fixo dando un gran servizo ao país, e debe seguilo a facer. Debe seguilo a facer porque esa é a súa labor, e polo tanto as municipais teñen que servir de alguna maneira para que a Nova siga poñendo ese capital maravilloso que ten de homens e mulleres, de xente de todas as idades, interxeracional, de moita mocidade, para cambiar o estado das cousas, para construir sin dogmatismos e sin sectarismos amplas maiorías que verdadeiramente intenten recuperar o espazo comenzando polo local. Sí que é certo que se estamos nunha fase regresiva, o único que pode frenar esa fase regresiva no país son as locais. Na vía institucional. Hai outras vías que hai que activar. A vía da rúa, a vía de facer de todas as loitas a loita, a vía de recuperar ese pulso, ese latexo da xente agredida que está intentando sobrevivir e que moitas veces bastante fai con intentar sobrevivir e que verdadeiramente debe recuperar a esperanza por cambiar o estado das cousas en momentos concretos e non porque baixe ninguén de ninguna institución a dicillo, sino porque entende que é o momento de facelo e a nós é o momento de acompañalos. E, polo tanto, é moi importante que nas municipais, todos e todas as que estáis aquí, as que non estades, as que formades parte da Nova, militando, os que simpatizan, a xente que nos respeta porque sabe que nos espazos de unidade popular actúose sempre con xenerosidade, que moitas veces é confundida cunha especie de sumisión que non é tal, porque se nos reivindicamos republicanos, galegos de nación, se reivindicamos a esquerda para mudar as todas as cousas, apostamos por ser cooperativos, non por ser competitivos, apostamos
por construir espazos, por tecer rede, por construir grandes trincheiras contra a barbarie que nos rodea. E por eso que dende aquí, dende esta posición que me atribúen nos últimos meses de melancolía, vos quero únicamente transmitir unha mensaxe que non renunciemos a nada, e a moitos mozos e mozos que están hoxe aquí a que verdadeiramente agarredes o futuro cas vosas mans, tamén nas eleccións locais, nas vosas vilas, nas vosas parroquias, nos barrios, porque non, é o vosso momento. É o momento, claramente, de dar un paso adiante, é o momento de participar. Cando falamos de regresión, os que estamos no local sabemos ben do que falamos. Fomos a avanzadilla dese exército de irmandiños que iban a tomar o castelo, agardando logo por reforzos que non chegaron, e seguimos aí resistindo, e dentro do castelo xa saíron a ir directamente polas vilas e polos barrios a intentar rematar con calquer tipo de resistencia e de posibilidade de cambio, pero vamos a seguir resistindo para volver a tomar o castelo. As municipais son esa oportunidade. Hai que implicarse, hai que formar parte de listas, hai que construir maiorías, hai que ter uns principios mínimos e hai que falarlle a xente dos seus problemas, das súas realidades, da necesidade dunha política social forte, da necesidade de poñer en marcha políticas cultural transformadoras, da necesidade de blindar o espazo de cidade de policromía e de diversidade frente aos que queren a cidade en branco e negro, e en branco e negro están solo bonitas as fotografías e algunha película clásica como Casablanca, e polo tanto nos obrigamos a iso, a preservar esos espazos, a decir que sí que se poden facer políticas de participación nos concellos diferentes, que podemos ter rendas sociais pioneiras no Estado, que podemos duplicar, triplicar o gasto social e pasar da beneficencia a políticas sociais activas, a poñer en marcha políticas culturais necesarias, a recuperar espazos públicos por o disfrute da xente, espazos que antes eran privativos dos poucos, e a decirlle os poderes fácticos que tan só a xente nos debemos, a xente que nos fixo legitimamente representantes seus e que con eles gañaremos ou perderemos, pero que non imos a fuciñar. Polo tanto, moita forza e adiante, TC de redes, seguide poñendo capital de Anova no espazo de unidade popular, e en todo caso, se son outros os que se descolgan, tamén serán xulgados pola historia, pero que non sexa por nós. Nos nacimos para comenzar e para finalizar nese futuro de República Galega, de espazo de unidade popular, de defensa das maiorías sociais agredidas, para ser donos e donas de nós mesmos e para cambiar o estado das cousas. Non imos a renunciar a iso, que nos escoiten ben, nin imos a calar, nin imos a ter medo, non lle temos medo. O único que lle temos medo é a non ser capaces de cambiar ese futuro que se nos ven en riba. Así que, forza e adiante. Creo que poucas organizacións poden ser un exemplo como o que somos nós ou que fomos nós hoxe. É dicir, nós abrimos un espazo de debate, abrimos a posibilidade de que cada un de nós, de cada unha de nós, pudera expresar a súa postura en relación ao que poda acontecer nese próximo 2019, e creo que poucas organizacións poden alardear de abrir un espazo de diálogo como o que abrimos hoxe nós. Entón, só por iso sí que me gustaría aplaudirnos a nós mesmos e a nós mesmas por poder abrir un espazo como este no que nós mesmas abrimos este lugar para decidir o que podemos ou non podemos facer. Dende logo non é fácil, porque todos e todas sabemos que estamos ante un espazo e ante un futuro moi convulso, pero dende logo creo que nós temos a forza suficiente e a capacidade suficiente como para poder decidir o que somos e como para saber a onde queremos chegar. Dende o 2012 levase impulsando, porque é certo que son de militancia moito máis nova en Anova, unha estrategia que na primeira de 2015 deu o seu máis brillante resultado. Todos e todas os que estamos aquí podemos pensar en Compostela, podemos pensar en Ferrol, podemos pensar na Coruña, en outros lugares, como por exemplo o lugar no que nos atopamos hoxe celebrando esta conferencia, ou en Sada, no que, a través dunha premisa fundamental, a unidade popular,
conseguimos a transformación social e política no noso país. Iso creo que é máis que evidente. A partir dese 2015 xurdiu un movimento completamente transgresor, o que de alguma maneira seguiría levando a cabo a transformación política do noso país, e hoxe en día estamos aquí e podemos falar diso, podemos demostrarlo, porque moitos e moitos que estamos aquí somos partícipes desa transformación. Lográmosla, sabemos que non é fácil, que foi un proceso complicado, que continúa sendo un proceso complicado, pero que sabemos que é posible. Son tempos convulsos, son malos tempos para as políticas contrarias a este réxime do 78 que, por desgraza, ainda continúa existindo. Fomos un réxime do 78 que fomos denunciando nas eiras por todo o noso país, e son malos tempos porque xa comezou a loita, e iso creo que todos e todas os que estamos aquí sabemos. Comezou a loita, estamos nun campo de batalla atroz, protagonizado por determinados poderes, amantes dunha ideoloxía que custa falar ideoloxía cando non existe inteligencia, pero é certo que estamos diante dunha forza política atroz. Unha forza política que pretende acabar con todos nós, pero que obviamente non o vai conseguir. E máis, sabemos perfectamente que estamos ante unha situación política completamente convulsa, porque continúan coa represión e co recorte de dereitos. A que me refiro? Temos un camarada, Emilio Cao, que vai ser xulgado o próximo 19 de marzo, e precisamente por defender pan, traballo e teito. E vai ser xulgado por eses poderes fácticos que están do outro lado e contra os que nós levamos loitando todo este tempo. Esta persoa vai ser xulgada o 19 de marzo en Madrid por defender os seus dereitos. É dicir, non está para nada todo feito. Continuamos loitando contra uns poderes que levan no mesmo sitio onde nos 78 e moito atrás. E continuamos na mesma situación. Parece que de alguma maneira seguimos indo contra a marea, porque esa realidade está aí. Precisamente porque continúa a indignación e porque as consecuencias devastadoras da crise seguen presentes e porque as ferramentas que construímos seguen ameazadas, debemos reforzar aquilo polo que seguimos loitando, polo que existimos dende o primeiro momento, que é a unidade popular. De aí que nesta conferencia, esta foi a idea principal, reforzala. É por iso que dende a terceira Asamblea Nacional organizamos 2 xeiras municipais, a de Ourense e a de Compostela, e continuará para activar esta República de Concellos, que é o lema que nos leva hoxe a estar aquí nesta conferencia nacional. E seguiremos traballando nesta dirección. E no ámbito local, onde activamos a nosa alternativa de país nesa primavera do 2015, foi aquí onde mostramos a nosa xente o que queremos facer en Galicia. Todo o contrario a unha visión localista. Participación cidadá, activar as rendas sociais municipais, facer das institucións espazos dinámicos ao servizo da cidadanía, activar debates do país, como pode ser os debates sobre as políticas feministas ou vencellados as propostas de taxas turísticas, fan de nos unha proposta aberta á cidadanía que vai de baixo arriba e que sobre todo aposta polo ben común. En definitiva, crear espazos políticos que son a antítese o que representa os poderes fáticos do Partido Popular. Neste sentido, queremos apostar polas candidaturas cidadás, esas das que provemos moitos e moitas de nós, espazos sen marca electoral, porque nós somos un país de mareas en movimento. Estivemos en Ourense, en Compostela, en abril estaremos en Mos para fundar na Unidade Popular. Espazos tamén nos que as mulleres sexamos parte importante. Eu creo que isto sí que parece unha obviedade, pero por desgraza continuamos nunha realidade na que as mulleres sí que estamos presentes, pero en realidade moitas veces esa presencia ten que verse reforzada por determinadas actitudes ou determinadas personalidades que non nos pertencen ao fin e ao cabo, pero parece que sempre temos que demostrar algo que non somos. E se non demostramos iso que non somos, parece que non servimos. Entón, por ese motivo, tamén gustaríame facer fincapé no próximo 8 de marzo, non? Porque nós, todos e todas nós, tamén estaremos nese 8 de marzo, nesa folga de apoio feminista, porque ao final, todos e todas somos parte desta realidade tan abismal que aínda a día de hoxe
fai que as mulleres teñamos que ser algo diferente do que somos e sempre parecéndonos a esos poderes varonís para ter algo de realidade e para que nos fagan un pouco de caso. Parece que se non tes unha presencia máis, digamos, con máis envergadura, e aparte falo da miña postura, que son unha persoa pequena, para colmo, con determinado poder, e parece que a pesar disso non che fan caso, parece que tens que despoxarte do que ti és para que che poden facer caso, e iso sucede tamén por ser muller e por estar nun espazo de poder. Realmente é bastante lamentable que a día de hoxe siga ocorrendo iso. Por iso, facer fincapé nese 8 de marzo, nese apoio da FOL, que parece que nunca é necesario, pero é necesario cada día. É necesario cada día, esa loita compre facela a diario, porque son problemas que, por desgraza, continúan sucedendo. Queremos, ademais, unha democracia radical, esa que non fai que te acomodes ao poder, porque en realidad o poder tampouco pertence a esas persoas que están nas institucións, senón que o poder en realidade nos pertence a todos e todas os que convivimos no día a día na sociedade. Non estamos aquí para facer das institucións espazos do común, por iso non temos vocación de oposición. Vimos para quedar, vimos para dar un sentido a todo isto, vimos para quedarnos, vimos para conseguir cambiar as cousas. No primeiro momento fixémoslo, moitos e moitos que estamos aquí conseguímoslo, e en que o camiño non se fácil seguiremos conseguindo, porque non vimos para estar na oposición, vimos para quedarnos, vimos para loitar e vimos para defender esta opción política de Unidade Popular que desde o primeiro momento, desde ese 2012 e no primeiro 2015 seguimos loitando. Neste horizonte de 2019, nas próximas eleccións municipais, temos que conseguir establecer candidaturas de Unidade Popular por todo o noso país para, como di o camarada Antón Dubao, manter o espazo conquistado e para desplazar a dereita. Nada máis. Moitas grazas. O agradecemento a Xosé Manuel Beiras por estar dando caro aínda, cando seguramente podería estar personalmente máis cómodo, pateou todas as xeiras, incluso cando eu non estuve, e aí estuvo el dando calo porque ten un motor que o move, que é a indignación ante a injusticia, e para nós Xosé Manuel é un exemplo moi importante. Moitas gracias. Grazas a Martiño Noriega, porque tamén está dando callo, está recibindo tamén moita estopa, estamos contigo, eres tamén un exemplo para nós, e vas a conseguir algún milagro, que os ateos estemos rezando para que non se excomulguen neste momento, pero eso tamén é exemplo, manter esa actitude que ti mantés, non? E ademais, frente a rivales moi cualificados na oposición, como se demostrou no último vídeo da justicia. Pero él non era tan... Bueno, non vou a decir. O que pasa é que está tan nervioso frente a vosa solidez que xa comete erros. O bolero sabemos que cando a xente se pon nerviosa comete erros. E depois quero saudar ao compañeiro Emilio Cao, decirle que non só estamos con él, que aquel día estábamos ali en Madrid, que podemos ser calquera de nós, os que estuveran na súa situación, e que, por tanto, nos vas a ter ao teu lado, o 19, e sempre, porque, ademais, é o exemplo da deriva autoritaria dun Estado que golpea a quen defende dereitos básicos, o que noutros tempos nos parecería de ciencia ficción e que está pasando todos os días. Moita forza, compañeros. Xa dixeron Martiño e Lara, e as dixemos durante todo o día, non quero repetirme, pero sí que traer algunhas cousas escritas porque non quero que se me esquezan, porque é importante dar unha mensaxe
clara. Hoxe concluímos a rolda de xeiras polo país para facer ese período de reflexión e de debate conxunto e aberto, momento que ven marcado polo ciclo regresivo e autoritario do Estado, coa aplicación do 155 contra Cataluña, sí, pero tamén contra as libertades e dereitos de todas e todos nós. Hai xente na cadea por ter determinadas ideas políticas neste momento e non van a parar só en Cataluña. Sempre o dixemos, cando había esa loita do pobo catalán por exercer o dereito a decidir, dixemos que non era só o problema de Cataluña, que era un problema do dereito de todos nós a decidir. Era un problema de facer de frente a un Estado que tiña un proxecto de saída autoritaria, non frente só a un problema de banderas, non, sino frente a un pobo que tamén reclama millores condicións de vida e reclama que non teñamos gobernantes corruptos nas institucións e que non teñamos institucións que defendan aos povos e que nos defendan a todos. Contra todos eles, contra os que defendían o dereito dos povos a decidir, pero contra os traballadores que defendían os seus dereitos laborais, contra as persoas que defendían ter un traballo digno, o Estado actuou sempre igual, non hai diferencias, con represión e con autoritarismo. E contra iso que estamos a pelexar, esa característica que ten este tempo. Tamén a característica de ter un goberno neste país que renuncia ao pouco autogoberno que ainda temos, que é sumiso frente a este goberno central. Un momento marcado porque nos queren facer aceptar que isto que chaman recuperación económica en realidade é a consolidación do modelo da pobreza, da precariedade, da explotación, da perda de dereitos, e non nos podemos resignar a aceptar isto como normalidade. E tamén un tempo no que compre consolidar os procesos de confluencia liderados polas mareas municipais, os procesos de unidade popular, ter máis presencia nas rúas, ter máis presencia institucional. Por lo tanto, hoxe empezamos unha etapa de intervención, de activismo, e facemos unha apertura dun novo ciclo que a mirada posta tamén na primavera de 2019. Precisamos que sexa unha primavera como a de 2015 para derrotar o Partido Popular, para derrotar a dereita, e, por tanto, temos que preservar o millor que construímos, que son as mareas municipais, donde mellor se expresou esa idea que sempre tuvemos de que nos podíamos xuntar persoas de diferentes procedencias porque tiñamos intereses comuns, porque pensábamos polo mismo, ainda que non pensáramos en todo idéntico. Nas mareas municipais, en moitas delas, conseguiuse eso, conseguiuse a convivencia en torno a un proxecto común e construir un proxecto común entre os diferentes. Por lo tanto, debemos de preservar o mellor que temos. Pero, ademais, non só porque coñecemos nós a fortaleza destas candidaturas de unidade popular, sino porque se nos fixamos no enemigo, sabemos contra quen dispara o enemigo, e dispara contra a maior amenaza que teñen, e a maior amenaza que teñen precisamente son estas candidaturas de unidade popular. Porque, unha vez máis, se demostrou que somos capaces de xuntarnos en torno a esas ideas e temos un proxecto común que defenda os nosos intereses. Somos imparables. Moitas veces facemos análisis pesimistas de que non somos capaces de conseguirlo. Tamén hai que mirar o reverso da moeda e que cando conseguimos e somos capaces de facelo, tamén temos unha potencia enorme. Por lo tanto, a Nova vai apostar e redobla a súa aposta polas mareas municipais, as que hai e as que conseguiremos facer en lugares onde non houbo no 2015, extender as mareas por todo o país. Tamén queremos que eso non se quede nunha política local, queremos construir un proxecto nacional construído desde abaixo que lle faga frente á política agresiva dos grandes poderes que se ven vencedores deste envite catalán e que van a empezar a actuar en moitos eidos. Xa estamos vendo os primeiros ataques dos que se creen vencedores dese proceso contra as linguas do Estado, contra as linguas que temos que protexer. Estamos vendo a intención desas forzas de facer xa unha reforma do financiamento autonómico recentralizadora e que nos quite as poucas posibilidades que temos para desenvolvernos como povo. Frente a eso, temos que construir ese proxecto nacional dende abaixo. Por eso a cita política de 2019 para nós
é decisiva para abrir un novo ciclo político de cambio, de democratización, de cancelación das políticas austericidas. Na primavera hai que derrotar a eses partidos do 155 e do 135, hai que derrotar os partidos da austericidio e do unionismo recentralizador. E temos que construir ese contrapoder desde abaixo, dentro dos concellos, un contrapoder que reúna a moitos que nos parecen diversos, pero que temos moito en común. A alternativa ten que ser ese encontro entre a xente, entre os mozos que non teñen ninguna saída laboral digna, entre os mozos que teñen e mozas que teñen contratos precarios, os que están explotados, os que non lle deixan sindicarse no seu traballo, a xente que non ten nin para pagar unha vivenda, os que non teñen para quentar a súa casa, os que pelexan contra a minería que queren outra vez implantar neste país para enriquecer aos poucos e destruir o noso medio ambiente. Todos eses temos moito en común e ese é o contrapoder que temos que construir políticamente. E non hai atallos para construir eso, non hai atallos para producir ese cambio profundo que queremos de crear a hegemonía institucional do Partido Popular. Hai un camiño longo, pero temos que facer xuntas, con xenerosidade, con entrega, con traballo, con partido, servicio do ben común, superitando os intereses de parte dos partidos. Nós non creamos a nova para autoalimentarnos, nós non creamos a nova para que fose un fin en si mesmo, nós creamos a nova para que fose unha ferramenta útil, profundizando, ampliando, extendendo as mareas, traballando en xenerosa colaboración na unidade popular. Faltan moitas, é máis preciso que nunca sumar para poder multiplicar, practicando algo que repetimos moitas veces en Anova, a fraternidade, que moitas veces botamos en falta e que moitas veces se cadra non temos practicado. Compre recordar e practicar a fraternidade e a comprensión entre nós, entre os que militamos aquí e os que non militamos, porque temos eses mesmos problemas. Por iso reclamamos a todas as organizacións que compartimos moitas experiencias que non aposten polas lógicas de parte, polas lógicas de coalición no noso espacio. Tense demostrado unha experiencia exitosa as mareas, non podemos dar pasos atrás. Temos que todos empuxar no mismo sentido e apostar porque nas mareas cada home e cada muller sexa un voto, teña o carné que teña, e que as listas sean as mellores personas para representalos e para defender os seus intereses nos concellos. Non hai outro interés por riba dese, non pode ser. E, ademais, que se non somos capaces de ser xenerosos, abertos, estender esta marea, o Partido Popular vai ter unha alegría, pero si, ademais, o conseguimos, van a ter unha preocupación moi grande. Esa dereita que está envalentonada, podemos calala, podemos decirlle e poñela no seu lugar. É posible que esos que agora se creen que ven un ciclo onde poderán incluso decirle a xente o que diga nun pregón ou o que poida decir nas redes sociais, podemos parar os pés se retomamos ese camiño da unidade popular e ese camiño da análise de que estas institucións non son neutras e que estas institucións están deseñadas para defender uns intereses e que nos queremos outras institucións e, polo tanto, non só podemos traballar nas institucións, hai que facelo tamén nas rúas, conectar con todos eses movimentos sociais que están pelexando todos os días. Por lo tanto, é necesario intensificar o traballo horizontal, intensificar eses encontros de mareas que se veñen producindo en Ourense, en Santiago, e todos os que se produzan desas características para coordinarse e cooperar en unha asignatura pendente que temos e que non conseguimos desde 2015, esa cooperación na escala suficiente para poder ser máis útiles na transformación, e por tanto hai que completar este traballo. A Nova vai a cooperar con esa forma de facer política, temos que ser un instrumento facilitador. Sempre asumimos ese papel e seguiremos asumindo, somos motores auxiliares desa gran forza, porque para os homes e mulleres de Anova o proxecto de emancipación pasa pola República Galega. Debemos de mirar máis alá, de manter os ámbitos institucionais conquistados, desaloxar a dereita da maioría dos concellos deste país, e a tarefa que nos convoca é sentar as bases dunha república dos concellos que anticipe esa república galega que queremos. Compañeiras e compañeiros, moita forza, seguiremos
falando para construir este contrapoder, somos coñecedores tamén das nosas fortalezas, non só das nosas debilidades, temos valores moi importantes para facer este camiño e ademais que nos vai a vida nelo. Moitas gracias e adiante.